Xa sabedes que sempre falamos nesta mesa pois de algúns dos cafés máis glamorosos e máis caros do mundo. Ben, pois hoxe abordamos o caso contrario, pero atención que aquí tamén hai lea. Un hostaleiro de Pontevedra recibe durísimas críticas do sector por negarse a subir o prezo do café. El vendeo a €1 e ademais leva biscoito e churros. El asegura que non quere cobrar máis porque lle compensa pois o volume de clientela que move e porque quere agradecerlle a esa clientela fiel. Pero algúns consideran que isto é competencia desleal, que estes prezos están moi baixos. Que pensades? Eu estou de acordo completamente. Eu vou a tomar continuamente café porque sabes que o proceso que teño eu de comer ten que ser por horas. Para Sí. E vou ali a un bar que sabes que che cobra un café non €1, pero €1,30 nada máis, e che dá un trozo de tortilla. Neste caso, biscoito e churro. Que me parece fabuloso, porque é verdad que eles teñen que ganar, é verdad que hai un negocio que non son organizaciones de caridad, pero que se están pasando un cafeíño. E pois, polo menos aquí nos deron un café e non nos deron esa espuma que abulta todo, que cando vas a tomar o café, dices, e onde está o café? Porque non encontras. Entón, me parece fabuloso. Bueno, pero isto tamén abre o debate de pensar en... Entendemos que non lle xerará moita ganancia, pero tampouco perdas. Entón, as persoas que teñen o café 3, 4 veces máis caro que este hostaleiro, canto marxe de ganancia teñen en cada café, non? É complicado, é un hostaleiro... hostaleiro... o tipo de café tamén, non? Claro, tamén, é dicir, é un hostaleiro ben coñecido en Pontevedra que mantén estes prezos dende fai moitos anos en agradecemento, por lo menos no seu local primixenio, pois a toda a xente, sobre todo mariñeiros, que eran clientes do seu local, e el quere ter unha especie de relación casi como darlle as gracias por ser sempre fiéis ao seu local. Pero en todo caso entendo que, claro, é que se todo sube, tamén, ao final, esa inflación chega aos produtos máis básicos, como pode ser unha taza de café en unha cafetería. Claro, pero o que estamos falando? Canto gaña unha cafetería que pon un café a Pero vos entendedes esa polémica que o resto dos hostaleiros se pode decir que está o café moi barato ou non? Non. Pero por que di el, doime o que din por tres Porque presos, parece ser que critican en redes, Por ter os precios de efectivamente. €1 un café. Onde encontras o seu... Con biscoito e con churro, que a mí con churro xa me conquista. Cuidado, hai café, Que con o churro xa iba a salir. A hora de comprar o gran, hai café de Hai café que vale a todos os pena non precios. tomarlo porque a mí me doi a cabeza. Hai uns cafés que hasta che... Para que tú non debías tomar café co que tes, tú non debías tomar café, eh? Sí, pero eu teño... Cantos tomas cada día? Canto litro? Cantos tomas cada día? Pois tomo dous ou tres. Sin azúcar, claro. Sin azúcar. A sus órdenes. Fixo pausiña por se o doutor estaba a ver o que anda aí agora mesmo. Deu unha sensación, Padre Patiño. Precisamente temos comunicación con este hostaleiro de Pontevedra, Rafael Rúa. Boa tarde. Hola, que tal? Boa tarde. Moi boa tarde. Preguntábamos se é sostible ter o café con biscoito e churros a €1. Sí, claro que é sostible, senón non tería a cafetería aberta. Claro. Como ben Sí, dito o barato. compañeiro, a ver, eu estou agradecido coa clientela desde que comecei aquí en Marín, coa cafetería en Marín, pero bueno, tamén é porque eu gaño cartos co café poñendo €1. Evidentemente, como di outro compañero teu aí, hai moitos tipos de cafés. Claro. Moitos prezos, sí, é certo. Eu teño un café de gama media, un café que pola clientela que teño, co volumen de xente que teño, é onde eu teño a ganancia. Vale. Eu en marxen de precio e de coste que me costa a min o café en venta, non gaño moito, eu gaño en volumen de xente. Entendemos. Bueno, un café que chega ademais, eu reivindico todo o tempo, con churro e con biscoito, que iso tamén hai que telo en conta, pero preguntaba Robert, efectivamente, porque veíamos ese titular no que dicías que o que máis che doe pois é o que se di de ti por ter o café tan barato. Que tipo de cousas que nos poidas contar están a dicirse pois en redes sociais e demais, que sabemos que é o que te ten máis afectado? Sí, claro que eu digo que están nas redes sociales e non teño problema ningún. A ver, non teño nada que esconder. Como di tamén hai outro compañero teu, son bastante conocido. O que din, por exemplo, a ver, prácticamente a min non me afecta. Directamente a min dame igual o que falen de min. Tamén quero deixar claro que non son compañeiros, eu chamolle compañeiros do mismo sector. Non é, por decirlo de alguna maneira, competencia. Hai a xente, algúns con perfiles falsos, ou xente que non ten que facer, que, bueno, nesta última noticia que saliu onte nas redes sociales, por chamalo de alguna maneira, un artista
pois puxo o comentario de que solo me faltaba anunciar as casas de putas que tiñan Vigo. Claro, a mí iso dame igual, sinceramente dame igual, pero eu teño un fillo de 18 anos que o teño aquí, o sea, teño na mensaxe que me mandou por WhatsApp e me pon, estaba no instituto e me pon, papá, a que viene isto? Claro, miña nai ten 60 e pico anos tamén, e tamén é unha muller moi de aldea, moi tal, cerrada nas súas ideas, que lle chega algún comentario de que seu fillo anda na droga, que si seu fillo blanquea cartos, que si seu fillo ten pisos de putas. A ver, iso, insisto, para toda a xente que me este escoitando, algunos dos que me están escoitando seguro que o dixeron, a min dame igual, moléstame pola miña familia. Bueno, pero se trata dunha inxuria, entendo que será un delito isto, non, Miguel? Poderase denunciar este tipo de declaracións públicas. Correcto, é un delito non só de inxuria, senón que tamén se din, por exemplo, que estás cometendo un delito como o tráfico de drogas ou prostitución, tamén podría ser un delito de denuncia falsa, é dicir, dous tipos de delitos habría. Correcto. Sabes que pasa? Que eu casi non leo os comentarios. Si é certo que esta vez leínos porque, bueno, quisen ver a noticia e leín algún comentario e doulle no Facebook, eu de redes sociales son bastante malo. De feito, para descargar o Skype, tú o que descargar agora, non sabía que me tuvo que axudar meu irmán, pero quisen denunciar ese comentario e Facebook non saca. O sea, Facebook creo que lle dá morbo que haya eses comentarios para que a xente entre o trapo entre neses temas. Eles non se dan conta que, por exemplo, neste caso, a miña familia sufre por iso. E a min é o que me doe. Porque, ao fin e ao cabo, na súa casa, cada un barre como queira, pon o precio que queira e anda como queira. Pero todo isto é tan só por poñer o café a €1? Sí, por poñer o café a €1 é porque agora tamén foi por o tema de que vou abrir unha perruquería, unha barbería, entonces na noticia puxeron Lelé, que co nome que me coñecen aquí, Lelé agora é tamén peluqueiro. E logo empezou a raíz diso, sí? A raíz de, bueno, xa antiguamente na noticia fai uns anos que se falou do café, porque eu levo 9 anos cobrando café a €1. Tamén se fixeron varios comentarios e tal, pero bueno, non chegou a tanto de decir xa públicamente co descaro de que tes unha casa de putas, vamos. Me parece unha falta de respeto hacia a miña familia total, vamos, total. Pois Rafael, moitísimas grazas por darnos a túa versión, ao teu testemunho. Nos quedamos pendentes de probar ese café, que nos encantaría, sobre todo que leva bizcoito. Encantado de recibiros. Graciñas, Rafael. Que sepades que o bizcoito é caseiro, que o fai miña nai. Toma, eso sí que está ben. Aí está, sí, señor. Gracias, Rafael. gracias e moito ánimo. Moito ánimo. Ánimo. Moito ánimo, Rafa. Gracias a vos.